A Policía Nacional de Ribeira detivo un home por un presunto delito de violencia de xénero. A pasada noite, varios efectivos da Policía Nacional de Ribeira desplazaronse ata a avenida da Coruña ao ser alertados. O Corpo de Seguridade acudiu ante un posible caso de violencia de xénero que se viviu nun dos edificios do lugar. Tamén foi necesaria intervención dos bombeiros de Ribeira, xa que tiveron que abrir a porta da vivenda na que un home tiña retida unha muller. Unha vez a porta do piso estivo aberta, os axentes da Policía Nacional adentraronse no mesmo para actuar. O Corpo de Seguridade está investigando o suceso e detivo o presunto autor do delito por violencia de xénero, ademais de activar o sistema de seguimento biogen para estes casos. Non trascendeu máis información xa que se trata dun caso aberto.